Señor conselleiro, dende a Alternativa Galega de Esquerda temos unha única cousa clara e é que vostedes incumpriron a súa palabra no sector naval no que atinxe a construcción do dique flotante ou ben do dique seco. Pero a cuestión agora, señor Conde, é dilucidar se vostedes van a cumprir a súa palabra respecto da construcción civil agora que xa temos levantado o veto a partir de decembro en Europa ou se unha vez máis van a traicionar a unha comarca que, como sabe, vive prácticamente do monocultivo do sector naval. Pregúntolle isto porque, dende logo, dende a Alternativa Galega de Esquerda, igual que desde os sindicatos de clase, non compartimos esa decisión que se ten esbozado dende a Xunta de Galicia de pretender alugar os terreos, novamente, volvense a chamar ociosos da antiga Astano, a actual Navantia Fene, para desenvolver ali un proxecto nesa empresa que se denomina Gestam. E non estamos de acordo, señor conselleiro, por razóns bastante evidentes. A primeira é porque faría incompatible a práctica da construcción civil a compatibilidade con esa empresa que, por certo, subcontrata para outra empresa. E non é compatible, señor conselleiro, e eu de verdade que o convido a que veña a visitar as instalacións de Astano, de Navantia Fene, para que o poda ver, non é compatible porque, como ben sabe vostede, e se non o sabe, voullo dicir eu, os jacks pesan nada máis e nada menos cada un que 700.000 kilos. O que quere dicir que necesitan do emprego da grúa pórtico e necesitan tamén da grada para o seu desenvolvemento. Por tanto, ese paso de per se é xa incompatible con a construcción civil como era pretendido por parte da comarca de Ferrolterra. Pero o máis grave, señor conselleiro, supoño que o sabe, é que para facer esa operación de anular os terreos chamados ociosos nesa herdanza maldita, non? Que foi, como lle denominou, o anterior goberno dos que vostedes abominan, pois, como sabe justamente vostedes, non hai un plan industrial na nosa comarca que comezamos, pero o máis grave é que alugar esos terreos supoñen desafectar os terreos de Navantia. Por tanto, suporía tamén unha privatización dos mesmos. Tamén coñece, como coñezo eu, que a única supervivencia posible dos asteleiros é permanecer na rede pública. Podería darlle unha rengleira exhaustiva de asteleiros que nesta chamada crise foron, con carácter privado, pechando. Por tanto, señor conselleiro, nos están a ver os traballadores e traballadoras de Navantia. Gracias, señora Díaz. Resposta.